TikTok inclúe ferramentas de control e seguridade pensadas para que as familias poidan acompañar ás persoas menores no uso da aplicación. Neste vídeo tutorial veremos paso a paso que podemos facer con esta ferramenta. Para comezar, entra no perfil de TikTok e accede ao apartado de axustes e privacidade. Preme en sincronización familiar e na conta do teu fillo. Desde esta sección poderás controlar o tempo que o menor dedica diariamente a TikTok e configurar límites de uso. Outra opción importante é silenciar as notificacións emerxentes en determinados horarios. Poderás tamén limitar o contido que o menor ve en TikTok filtrando palabras clave ou activando un modo restringido por temáticas. En privacidade e seguridade, poderás activar a conta privada do teu fillo e configurar quen pode enviarlle mensaxes directas, ver os vídeos que lle gustan, comentar as súas publicacións, mencionalo ou reutilizar o contido que comparte. Por último, poderás ver os seus seguidos e os seus seguidores. Estas opcións de acompañamento permiten ás familias supervisar e acompañar ás persoas menores no uso da aplicación, configurando límites e promovendo hábitos digitais máis seguros e saudables. Porque en privacidade, cada dato conta.